O aumento importante nos niveis de contaxios. Dende a pasada semana o Concello sitúase en nivel 3 no mapa de alerta COVID da Xunta. Foi unha das principais razóns que levou o Executivo boirense a tomar esta decisión e trasladarlle aos Sergas a solicitude dun cribado masivo de probas PCR para detectar posibles casos asintomáticos. Con esta medida preténdese frear a elevada taxa de novos contaxios no municipio e evitar así que se produza un importante golpe económico e social no tecido industrial e, por consecuencia, nas persoas e familias que dependen directa ou indirectamente del. Tamén se solicitou a colaboración da Policía Autonómica para intensificar o control e vigilancia sobre a poboación no cumprimento das restriccións e medidas de seguridade. Dende o Concello tamén se fai un chamamento á veciñanza para que extreme as precaucións e cumpra coas medidas de seguridade, como son o uso obrigatorio de máscaras, a distancia social e evitar tamén as aglomeracións.